Nada, moitas gracias por ternos invitado, foi un placer estar con vos. Eu diría como conclusión que os proxectos que veñan para o rural teñen que ser funcionar como palancas para xerar riqueza, para resolver problemas medioambientales, para resolver problemas mercandeiros que os teñen, e que teñen que ser traer soluciones técnicamente acaídas e socialmente acaídas. Se cumplen os conceptos serán benvidos, e se non, non. E despois que non se debe mezclar efectivamente lodos depuradoras con digestados que vayan a suelos agrarios. Eso é unha línea vermella clarísima. Moitas gracias. Un pouco máis que medir tamén, un pouco que todo o que se fala no rural que ten que responder a criterios técnicos, que ao final é quen sabe, falar un pouco co povo, que ao final é que está vivindo no rural e sabe os problemas que ten e como solucionar normalmente, e que non se mide polo que todo ese tema política e intereses políticos e económicos que pues, sempre vai en contra do povo. Bueno, nos moito máis vamos aportar, simplemente a vosa disposición para vos precisades e Isto me agradecer a invitación a este acto e despois quería decir moi claramente todo o proxecto que veña pouco do medio rural ten que estar ao servicio do medio rural e ao servicio dos gandeiros e das gandeiras e dos labregos e labregas que viven. O que non pode ser un instrumento para que grandes empresas fagan negocio a conta da riqueza que ten o medio rural galego. Teño que dicir unha cousa, que hai unanimidade e ademais teño que dicir que é froito do traballo de xente para que este aquí todo o mundo que quixo estar representado, non? Nesta mesa estamos todos os que creemos que hai que defender o rural, creo, unidos para o mesmo. Nin rollos políticos, nin historias, eso é outra cousa. E unha cousa, creo que temos moito que facer e agradecer que estén aquí un grupo ecologista como Adega, porque temos que intentar que non dividan o mundo ecologista cos gandeiros, porque é unha forma moi sutil de dividir o mundo urbano e temos que demostrarlle con estas fotos son preciosas, calquer urbanita podría disfrutar. Eu non vexo aquí ninguna industria nas fotos que puxechedes, non? Como vai tener de ir a pasar por un polígono industrial? Pero en cambio a xente que está no campo crea abre camiños para que a xente poda pasear, está cuidado o territorio e realmente eso o que hai que e ademais o atún é unha forma de vida que está relacionado co territorio. Cando se fala de alimentos que veñen de fora, vichedes como a industria do pienso enseguida dixo que non quería saber nada da lei esa de deforestación. España é o principal país deforestador da Amazonía e do Cerrado. E somos os primeiros consumidores de piensos. Hai un negocio cos piensos. Non interesa que a xente produzca os alimentos na casa, nin que abone co seu propio abono. Ese é o tema capitalista que temos que ter claro. Ben, pois eu, como conclusión por parte do Sindicato Labrego, o que temos que dicir é non estamos a favor desta planta en Antras de Ulla, consideramos que non ten cabida, entón imos a traballar para que isto non chegue a intentarse aquí, imos a colaborar e a axudarvos todo o que poidamos, todo o que se poida, imos a parada, e o que teño que dicir é que consideramos que aquí quen manda, quen debe mandar, quen se debe ter en conta é os veciños e as veciñas. O porqué, falabas aquí de o porqué determinado tipo de actividades industriais ou de granxas industriais van adiante, é porque hai unha legislación. Hai criterios técnicos, pero refírense sempre a unha legislación, e esa legislación deciden os nosos políticos. Esa legislación, se non ten en conta os saberes ancestrais e as formas de facer tradicionais e as conxuga cos coñecementos modernos e técnicos, sino que se plega aos intereses do capital, aos intereses de industrias, é dicir, a quen lle entregan os porcos todas as granxas de porcos que hai, quen condiciona que haxa subvencións de centos de miles de euros para instalar ese tipo de industrias, porque son industrias. Entón, eu creo que como veciños e como povo debemos condicionar que ese tipo de normas e ese tipo de leis vayan a favorecer os avós e non ese tipo de proxectos. Eu quero unha Ulloa
que produzca alimentos de calidade, controlados pola poboación. Eu quero unha olloa que teña os queixos da Concha, a carne do Alejandro, o leite das vacas de Alex, e así, o mes de Xulio, por exemplo. Entón, a conclusión é, planta de biogás en Antas, non. Pois solamente agradecer que puderamos estar aquí todos xuntos, agradecer que eu creo que chegamos ao consenso de que o xurros é un fertilizante que a terra necesita, que as plantas de biometano, estas plantas industriales de biometano, non veñen a resolver ese problema, e nisso creo que estamos coincidindo, non? Despois, bueno, hai o problema ese de eficiencia enerxética que se falaba aquí tamén, está relacionado, pode estar relacionado con isto, pero aí hai que ter moito ollo, porque eu fiarme nunha Unión Europea que me fala de esa deficiencia enerxética e tal, e me ven con apoios ao militarismo e ás guerras, que aí sí que se gasta enerxía, se gasta enerxía en destruirnos uns a outros. Bueno, hai que tomalo pois con moita cautela, por lo menos, con moita cautela. En todo caso, este é un debate que eu creo que foi necesario, ten que continuar efectivamente, e ten que continuar no sentido de facer o que todos estamos aquí de acordo tamén, de que poñamos os proxectos que veñen ao medio rural ao servicio do medio rural e non ao servicio destas grandes empresas, deste negocio empresarial, ese negocio de grandes empresas do Naturgy, etc. Xa todos me entenderon, non fai falta estar.